Como viches no título, hoxe contamos cun maestro Viquero de Laza que nos ensinará como facer esta receta. Bueno, pois espero que vos guste. Unha vez teñamos os ingredientes xa medidos, poñemos a levadura ca fariña e remexemos. El maestro pastelero usa la parte de atrás del tenedor anterior para mezclar la harina con la levadura. ¿Desconocen en esta tribu acaso lo que son las máquinas para batir? La cuchara, invento desconocido. O seguinte que facemos é voltar a nata nun recipiente para batila e así montala. Unha vez batido, comezamos a botar azucre para que monte. E a continuación, cun colador, imos engadindo a fariña aos poucos. Unha vez rematada a mezcla, metémola no frigo e precalentamos o forno arriba e abaixo a 180 grados. Despois, poñemos as claras de ovo noutro recipiente e batimos. Batimos ata que teña unha textura máis ou menos consistente e que despois, se movemos o bol, non se mova moito. Unha vez teñamos os ovos ao punto de neve, sacamos a primeira mezcla do frigo e comezamos a mezclala cos ovos. Esta vez é preferible que se use un batidor, unha batidora manual. Poñemos o papel de forno nun recipiente para forno e metemos a masa. Para facer a cuberta de arriba, poñemos 50 gramos de azucre e engadimos a canela, non moita porque se non sabe demasiado. E espolvoreámola por enriba da masa. E unha vez rematado, metémolo no forno a 180 grados durante 10 minutos e despois deses 10 minutos sacámola e cubrímola con papel albal e volvémola a meter no forno durante 30 ou 40 minutos. De todas formas, cada certo tempo é recomendable meter un palillo ou un garfo e pinchar a tarta e así mirar máis ou menos se está feita ou non. Se o palillo sae limpo e que está feita e se non, pois é que non está. Nós cando sacamos do forno a bica, pois quedouse pegada a parte de arriba a cuberta do papel albal, así que pois dos erros se aprende, chicos, así que non poñades o papel albal moi pegado ao que é a masa, porque pode pasar isto. Que en realidade da igual porque estaba boísima, así que espero que a fagades porque de verdade que merece a pena.